solo estaba a directora. E ele foi ao cajero, estaba sin servicio. E eles que lle dixeron pasa para dentro, pero o meu irmán que se fixo, dixeron pasa para dentro, o cajero está así. E que lle puxeron un cuchillo. Meteron unhas bridas e lle dixeron pasa para dentro. E ele pasou para dentro e dixe, vaya susto, ten que levaron, non deixaron as calderillas. Son agresivos e mal educados, e groseros. Encapuchados, verdad? É verdad que estaban encapuchados. Fuxiron neste coche o que lle prenderon lume na parroquia de Salcedo, en Pontevedra. Previamente atracaran encapuchados unha oficina bancaria de Pazos de Borbén. Afixérono armados cunha pistola e un coitelo e con moita violencia. 24 horas despois, as forzas da orde seguen buscando os dous atracadores. Boas tardes, estamos a mércores 20 de maio. A muller rescatada este martes tras declararse un incendio na súa casa de Chapela, en Redondela, aínda se recupera do susto. O lume comezou no garaxe da vivenda e calcinou un coche. Tamén provocou unha intensa fumareda. Os bombeiros tiveron que desaloxar a muller de 75 anos a través do balcón do segundo andar. Ela estaba no balcón, claro, estaba no balcón porque salía unha fumajeda impresionante. Depois viñeron os bombeiros coas escaleras e baixaron. Eu con o neto aí quixen sacar o coche, entrar, e non me deixaron. A Policía Municipal xa me dixo que non me atrevera, que eu podía quitar o coche e non se queimaba porque se queimou. Pudo caer ao mar como nada, se non pegar aí. Ou levaron máis lanchas, todas as que están aparcadas ese lado. E bueno, menos mal que non nos colleu aí, que nós estamos aí todos os días, e a esa hora pues, era moi temprano para os que vimos aquí a pescar. Rozouse a traxedia a primeira hora desta mañá na Coruña, no Portiño. Un mozo de 27 anos perdeu o control dun coche, meteuse nas instalacións portuarias, bateu contra unhas barcas que estaban en superficie e non caeu ao mar de milagre. Foi trasladado ao hospital con lesións graves. A cousa vai de sustos con vehículos na Coruña. Unha furgoneta acabou encaixada na fachada dun baixo comercial na Agra do Orzán. O condutor esqueceu poñer o freno de man. Por sorte, non houbo feridos. E hoxe tamén imos falar das cortas de árbores. No que levamos de ano, 5 persoas faleceron en Galicia realizando este tipo de traballos forestais. A última vítima foi un operario de 35 anos que perdeu a vida este martes en San Cibrao das Viñas. Os expertos recomendan planificar ben os traballos, tendo en conta o tipo de árbore e as condicións meteorolóxicas para evitar sinistros. Bueno, pois, entre outras cousas, por exemplo, pode haber unha liña eléctrica e cando estamos intentando tirar a árbore, pois caia encima da liña. Segundo, saber a dirección de caída que queremos darlle para que non se nos enganchen outras árbores cando está caendo, por exemplo, non nos cree un novo problema porque quedou enganchada e logo necesitamos outros medios para poder chegar ao chan. Saber se temos xente nas proximidades. Esta mañá a Policía Científica trataba de esclarecer a causa do incendio na vivenda de Chapela, onde unha muller tivo que ser rescatada no balcón da súa casa tras quedar atrapada. O lume orixinouse no baixo do inmoble e calcinou un coche que estaba no interior. A muller e a súa familia aínda se recuperan do susto. Unha fumareda intensa estendeuse moi rápido desde o garaxe onde comezou o lume ata os pisos superiores, deixando atrapada a única persoa que neses momentos se atopaba no edificio. A muller saiu ao balcón na busca de axuda. Ela estaba no balcón, claro, estaba no balcón porque salía unha fumajeda impresionante. Depois viñeron os bombeiros coas escaleras e baixaron. Eu con o neto aí quixen sacar o coche, entrar, e non me deixaron. A Policía Municipal xa me dixo que non me atrevera, que eu podía quitar o coche e non se queimaba porque se queimou, porque ainda había moi pouco a llamarada, non? Os bombeiros de Vigo empregaron a autoescada para rescatar a muller de 75 anos de idade que foi evacuada a unha ambulancia e trasladada a un centro hospitalario onde xa recibiu a alta. Ben, ela foi ao Álvaro Junqueiro e fixen as pruebas, teño creo que unha munición ou unhas pastillas, non? Para eso, tal, pois tiña tal como aí, e entraron alta xa. Si, está na casa. Nun principio movilizáronse os bombeiros do Porriño e de Mos a quen lles corresponde esta demarcación territorial, pero ante a urxencia da situación finalmente deron aviso aos bombeiros de Vigo por proximidade ao lugar do incendio. Vin andando, que o coche tiña dentro, e chegou aquí en Millán. Tardaron por menos media hora ou máis en aparecer os bombeiros. Eso é de verdade a pena, eso xa sabía que, non sei, había a quen é o culpable deso que haba bomberos aí que non tiña que vir de Mos e de Cangas.
Axentes da Policía Científica trasladáronse ata a vivenda para tratar de determinar a orixe do incendio, que podería estar na caldeira instalada no garaxe. Espectacular accidente de tráfico no Portiño, na Coruña, a primeira hora desta mañá. O condutor que perdeu o control do coche, probablemente por unha indisposición, resultou ferido grave. Reyes. Sí, o condutor de 27 anos baixaba por este acceso do Porto Portiño e rompeu dous pivotes de protección. Xa coas rodas reventadas bateu contra dúas embarcacións. Continuou baixando por esta costa e bateu contra esta outra embarcación. Finalmente acabou escalando un sinal que hai xusto detrás do coche, que foi o que o freou e evitou que caese o mar. Foi atendido aquí neste mesmo lugar dos feitos por unha ambulancia medicalizada, pero finalmente trasladaron ao Chuac con feridas graves, malia que non se teme pola súa vida. Deu negativo nas probas de alcohol e drogas e todo apunta a un posible desvaecemento. O condutor de 27 anos de idade circulaba pola rotonda cando probablemente sufriu unha indisposición. Daquela o coche, sen control, descendeu a gran velocidade polo acceso ao Porto do Portiño, levando por diante dous pivotes que delimitan as instalacións portuarias. Aconteceu poucos minutos antes das 9 da mañá. Pois foi que levou o pivote que ten aí, Carlos, que vive ali no chalé, o fillo sentiu o topetazo e foron os que chamaron a 061. Pero o coche non quedou aí, xa coas rodas completamente reventadas bateu contra dúas das embarcacións que estaban varadas na marxe esquerda. Continuou costa abaixo esnafrándose novamente contra outra lancha da marxe dereita ata dar cun sinal que foi o que o freou e evitou que se precipitase ao mar. Con todo, o home que deu negativo en alcohol e drogas sufriu feridas graves e foi trasladado ao Chuac. El chaval lo llevaron a la ambulancia y nada más, pero no se sabe lo que le pasó aún al chaval. Claro, si fue un desmayo, si fue velocidad, no se sabe nada. Yo no... Cheguei aquí ás 9, estaban quitando a persona na ambulancia, e bueno, había un despliegue super grande, 4 ou 5 coches de bombeiros, ambulancias municipales e Policía Nacional. Un suceso que causou unha grande expectación entre os propietarios das casetas e embarcacións do Portiño e que puido ter deixado máis feridos. Pudo caer ao mar como nada, se non pegar aí. Ou levaron máis lanchas, todas as que están aparcadas ese lado. E bueno, menos mal que non nos colleu aí, que nós estamos aí todos os días, e a esa hora pois era moi temprano para os que vimos aquí a pescar. Se deixara o mar, vimos cedo a pescar. Se deixara o mar, pois ás 7 da mañá, 6 da mañá andamos por aquí. No, solamente las lanchas de aquí y una de allá abajo, aquellas dos. Una era la de Xizu y la de allí, nada más. Agora investigan as causas deste aparatoso sinistro. Tamén na Coruña unha furgoneta acabou encaixada na fachada dun baixo comercial na Agra do Orzán. O condutor esqueceu poñer o freo de man mentres baixou repartir paquetes e o vehículo desprazouse só marcha atrás ata quedar metido na entrada do local. Por sorte non houbo feridos. Apenas quedan vestixios do accidente porque os bombeiros retiraron os cristais e tapiaron o local, pero o susto foi considerable. O baixo comercial está situado na confluencia das rúas Agra do Orzán e Xosé Valdomir. Segundo as testemuñas, a furgoneta dunha empresa de mensaxería detívose despois do paso de peóns na Agra do Orzán. O condutor foi entregar uns paquetes e, ao parecer, esqueceu poñer o freo de man. Nese espazo de tempo, o vehículo desprazouse marcha atrás e acabou, como se aprecia nesta imaxe tomada por unha testemuña, encaixado dentro do local comercial, reventando a cristaleira e parte da parede da fachada. Venía llegando de trabajar y pues vi la policía ya allí, llama la atención el montón de gente y vecinos mirando, y cuando veo ya la furgoneta estaba dentro del local. Llama muchísimo la atención que todos los cristales, todo estaba tirado en el suelo, todo abajo, y pues nada, al parecer el conductor, el chofer, había dejado justo aquí la furgoneta sin el freno de mano, y pues como es una cuesta, cuando vino de entregar sus paquetes, que es el correo, pues ya estaba dentro del local, incrustada toda la furgoneta, y pues la impresión de todos cómo terminó allí. A fachada do local quedou esnaquizada, pero por sorte non houbo feridos. O baixo estabaleiro é sen uso e tampouco pasaba ninguén nese intre pola rúa. Os veciños entenden o descoido do condutor pola carga de traballo e porque van contra o reloxo a diario.
Fue una fortuna de que no hubiera nadie adentro, la verdad. Porque yo tengo pasado, y ni en la calle, yo tengo pasado absolutamente todos los días por aquí. Se puede dar gracias a Dios, porque si no sería una desgracia, ¿no? Pero bueno, son cosas que pasan. Anda 100 por hora, no se les valora el trabajo que hacen. Para repartir sábado, domingo y festivos. Pero ellos salen del coche corriendo, por un lado y por otro, porque si no, non llegan a tiempo. O local permanece tapiado á espera da valoración dos peritos para poder ser reparado. Isto é o que queda do coche en que fuxiron a tarde pasada os atracadores dun banco en Pazos de Borbén. Abandonárono nunha pista a carón da vía do tren en Salcedo, Pontevedra, e prenderonlle lume. No asalto actuaron con gran violencia. As forzas da orde seguen a buscalos. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. O lucense detido por matar a súa nai cun coitelo continúa hospitalizado, pendente de avaliación psiquiátrica para tomarlle declaración. A septuaxenaria recibiu sepultura no cemiterio de San Froilán. A vítima foi funcionaria da xefatura de tráfico e unha persoa coñecida e apreciada na capital lucense, onde o seu marido é socio dunha xestoría. O matrimonio ten 3 fillos, un deles, o primoxénito de 45 anos, sufriu supostamente unha crise psicótica e acoitelou a proxenitora no domicilio familiar da Praza de Bretaña. Foi trasladada en estado crítico ao hospital onde faleceu. O detido é tratado na unidade de psiquiatría do Oula baixo custodia policial ata que poida declarar perante un xuiz. Hai novidades na condena de Martiño Ramos, o profesor ourensán que fuxira tras ser condenado por violar sádicamente unha alumna menor de idade. A xustiza recoñécelle os 153 días que pasou no cárcere cubano antes de ser extraditado a España. Son 5 meses menos que se descontarán da pena inicial, polo que, máis alá de beneficios penitenciarios que poida conseguir, este agresor sexual acabaría de cumprir condena o 16 de maio de 2039, exactamente dentro de 13 anos. Lembramos que Martiño Ramos fuxira a Cuba para evitar a prisión con cambio de imaxe e de profesión incluído. 24 horas despois segue a busca dos 2 individuos encapuchados que asaltaron un banco en Pazos de Borbén, armados con pistola e coitelo. Sospeitan que levaban días vixiando a oficina porque entraron cando menos movimento había. É o único rastro que deixaron detrás. Supónse que para borrar posibles pegadas. O coche apareceu en Lusquiños, no rural de Pontevedra. Oficialmente os atracadores son 2 individuos, 2 homes, pero o único cliente que estaba ali e por fatalidade falou tamén dunha muller. Polo menos 3. Unha chica sei que había, que dixo ela. Había unha fulana que era máis mala que vamos. Que lle dixo, pasa para dentro. Era dos poucos porque entraron á hora de comer só uns minutos antes de que pechara a oficina. Como vos profesionais dase por feito que vixiaran as rutinas do banco os días previos. Retiveron o home, pero con quen se cebaron foi coa directora. Dice que foron malos coa directora, que foron agresivos e mal educados, e groseros. O irmán díxome que só estaba a directora. E aí el foi o cajero estaba sin servicio. E aí eles que lle dixeron pasa para dentro, que lle puxeron un cuchillo e unhas vidas a que entraron, ben encapuchados. Si, vaya susto. Eu non tiña medo, porque como non fixera nada o home, que iba a ter medo. Con pistola e coitelo en man non houve posible resistencia e fuxiron co botín. Dice, abarracharon, dixe, levaron cartos. Dice, sei que levaron un deixaron as calderillas. Pero dice que abarracharon con todo. Non hai cifra oficial do que levaron. A mesma sucursal xa sufrira outro atraco hai algo menos de 3 anos, daquele botín fora de 30.000 euros, e o modus operandi parecido. Tamén usaran bridas e dixeran que levaban pistolas, pero non chegaron a sacalas. Detivéronos. Eran galegos expertos, con varios asaltos en bancos da comarca de Vigo ás costas. A Garda Civil está a analizar as cámaras de seguridade e tamén o coche en busca de algún posible indicio. Houve unha vertedura de combustible nas últimas horas que lle afectou o porto dunha das vilas máis turísticas de Galicia, Conbarro. Alejandro, como está a situación arestora? Pois Raúl, desta hora a situación, segundo nos comentan, xa está bastante controlada. Unha vertedura que tivo a súa orixe nun barco que estaba varado nesa rampla que poden ver agora mesmo en directo aquí neste porto de Conbarro. Unha vertedura que obrigou a despregar as barreiras anticontaminación para evitar que se estendese demasiado e que desta hora, como poden comprobar en directo, aínda seguen instaladas aquí nas inmediacións deste peirao. Ese barco xa foi retirado para trasladalo a un desguace e durante as últimas horas tamén unha embarcación
embarcación de gardacostas de Galicia estivo peinando a zona. No momento no que non haxa xa ningún tipo de risco, esas barreiras anticontaminación serán retiradas. No que levamos de ano, 5 persoas faleceron en Galicia durante a corta de árbores. A última vítima foi un operario de 35 anos que perdeu a vida onte en San Cibrao das Viñas, na provincia de Ourense. Os expertos recomendan planificar ben os traballos tendo en conta o tipo de árbores e as condicións meteorolóxicas para evitar sinistros. Neste Monte de Rante foi onde tivo lugar o último accidente mortal. A víctima traballaba na tala de piñeiros afectados polo lume cando lle caeu en riba unha das árbores e faleceu. E o quinto morto en circunstancias semellantes este ano. El era profesional do sector, pero outros moitos non. A primeira recomendación é que tratemos de que sexa un profesional o que faga ese tipo de traballo, porque, bueno, a pesar de que, bueno, como vos digo, pois si algún dos accidentes sí que foron pois persoas que se dedican a esta actividade, pois digamos, teñen moitas máis coñecementos fundamentais para reducir o risco nun traballo especialmente perigoso. Ademais de usar os equipos de protección axeitados, compre planificar ben o traballo, comezando por estudar o contorno. Bueno, pois entre outras cousas, por exemplo, pode haber unha liña eléctrica e cando estamos intentando tirar a árbore, pois caiga encima da liña. Segundo, saber a dirección de caída que queremos darlle para que non se nos enganchen outras árbores cando está caendo, por exemplo, non nos cree un novo problema porque quedou enganchada e logo necesitamos outros medios para poder chegar ao chan. Saber se temos xente nas proximidades. A zona de seguridade debe ser como mínimo de 2 veces e media a altura da árbore. Tamén compre establecer vías de escape. Cando a árbore está caendo, pois a persoa intenta sair, ten aquí broza, non dá saído a tempo e, como consecuencia deso, pois a árbore atrapa. Logo, coñecer un pouco a técnica que é máis aceitada para ese tipo de árbores. Como vos digo, non todos os tipos de árbores, todas as especies se comportan da mesma maneira, pois unhas son máis, por decirlo de algún modo, dóciles para facer a caída, outras pois teñen rachan con moita facilidade polo medio e despois os factores climáticos que tamén nos poden influir, se fai ventos, se hai xoiva, se podemos esvarar. Guías como esta inciden nestas recomendacións para reducir a siniestralidade durante as talas. Imos contarlles agora, na seguinte información, falarlles do mal estado dunha estrada en Cervantes da que se queixan os veciños que din que levan meses sen que ninguén lles dea ningún tipo de solución. A ponte de Mosteiro, en Cervantes, leva máis dun ano caída. Como consecuencia, a veciñanza de media dúcia de núcleos desta parroquia ten que dar rodeos kilométricos para poder chegar ata outra beira, e outro tanto ocorre cos servizos que reciben. Ainda non hai moito, houve un enterro aí de Villaxán e tuveron que baixar ir por San Román e baixar por Bolois. E a Villaxán, a xente que viña ao enterro, a mitad dela, pois non chegou á iglesia. O rodeo que temos que dar cómenos moito tempo, temos que andar moito e as cousas onde antes se levaba unha hora, ahora levan hora e media ou por aí, non veñen recoller a basura que temos que subir arriba. Eu hoxe onte tuve que ir ali a San Martín das Cañadas levar un terneiro que morreu, e antes levábalo na carretilla e eran 2 metros onde cho viñan recoller. Eu son o que máis paso por aí e tiño que facer casi pois 10, 15, 30 kilómetros para volver aquí. Ir por alá, volver por alá, porque levo-lles ali cousas ao pueblo e tal, e non hai por onde pasar. Os traballos para refacer a ponte comezaron hai 6 meses, pero levan tempo parados. Os afectados reclaman, por tanto, que as obras rematen canto antes. Se fora un traballo continuo, a ponte xa estaba feita. Que poñan excusas do tempo, vale, do río, bueno, pero é que xa levamos moito tempo, que xa fixo un ano que está a ponte caída. Hai outro tema, que xa non só é a ponte, que este camiño que temos aquí podía estar habilitado correctamente, porque temos unha salida natural e que hai outra ponte, e os vecinos de Vilaxán podían salir por aquí tranquilamente. O único que facía falta era axeitalo. Sen ponte, os residentes nesta zona dos Ancares continuarán illados polo río Cancelada, afluente do Navia.
En Lalín, veciños de varias parroquias están a recoller sinaturas para que non se coloquen máis lombas na estrada que une Prado con Bolaño. Nun tramo de apenas 5 kilómetros hai contabilizados máis de 15 e está prevista a instalación de 2 máis. Piden que non se leve a cabo esta actuación e que rebaixen a altura dos que xa están colocados porque, segundo aseguran, lles está a provocar problemas aos seus vehículos. A instalación de lombas nesta estrada que parte da parroquia de Prado, en Lalín, causa malestar entre moitos dos seus veciños. En apenas un tramo de 5 kilómetros, os que levan ata Anzo, hai contabilizados un total de 15. Non só lles molesta a cantidade de lombas neste percorrido, tamén o elevados que son algúns destes pasos. É demasiada cantidad, demasiada. Sí. Para o meu punto de vista, é demasiada. Ahora, bueno, cada un que pense o que queira, pero eu creo que estamos todos un pouco... que me parece abusivo con respecto aos que hai. O sea, que a ver se polo menos eliminan algún. Os primeiros que nos atopamos ali en Prado non, porque son largos, o sea, frenas e ainda os pasas ben. Pero hai outros que evidentemente tes que reducir, casi chegar á primeira e despois arrincar. E nada, aos 3 metros, ala, xa temos outro. Por esta estrada circulan a diario vehículos de todo tipo, turismos, autobuses, camións e maquinaria agrícola, que en ocasións acaban con danos nos baixos a causa da altura que presentan algunhas destas lombas. Paso con a máquina todos os días e pillos todos. E pois co coche 3 ou 4 veces no día. Bueno, se houver a maneira de arrancalos, eu teño unha máquina na casa, calquera día de noite engancho e arrancos todos e punto. Vou a trabalhar todos os dias así e daí teño que pasar por eles sí ou sí, e volver. Então, claro, tenho o coche todo rascado abaixo, porque hai algunos que son moi altos. Pasan camioneros, transportistas e autobuses que se ven perjudicados, porque pasar unha vez e outra vez daña as suspensións do coche, evidentemente. Por iso, hai uns días comezaron unha recollida de sinaturas fartos de ter que aguantar a diario tantas lombas e de altura tan excesiva en tan pouco traxecto, pero tamén porque creen que non fan falta máis na zona. Empezamos unha recollida de firmas para presentar na Diputación e no Concello para que consideren a nosa solicitud. Es que rebaixen os outros, que están moi altos, algúns coches e hasta petan neles. Cando rematen a recollida de sinaturas, trasladarán a súa petición ao Concello de Lalín e á Deputación de Pontevedra para que consideren esta petición que pasa por non instalar máis lombas e rebaixar a altura das existentes. A sorte andou nas últimas horas polo Concello do Pino cun premio d'1 millón de euros. En este caso é especialmente difícil saber quen puido ser o agraciado porque, Nuria, estamos nun paso de moito paso de peregrinos. Sí, estamos no Pedrouzo, Raúl, que é a última etapa do camiño francés, que é o máis concorrido dos camiños que levan a Santiago. Ademais, por este tempo, xa tempada alta, podedes imaginarvos que centos de camiñantes pasan por aquí a diario. Comentábanos as copropietarias desta administración, que tamén é bar, que cada vez son máis os peregrinos que non se resisten a marchar sen facer algunha aposta, sobre todo da Euromillóns, que é o sorteo que máis coñecen porque é a nivel europeo. Así que, como vos contaba, a poucas horas de coñecerse que ese millón de euros veu parar aquí, moita alegría, pero tamén moitas incógnitas. O tempo dirá se acaba coñecendo a identidade do agraciado. Sí, mucha. A ver, siempre que se da un premio es una alegría inmensa y bueno, 1 millón de euros pues es un pellizquito muy interesante. Aquí viene mucha gente, somos el único sellado que hay y vienen, pues toman un café, sellan y hay mucho movimiento. Pues ha podido ser cualquiera, tanto ha podido ser un vecino de aquí como un peregrino, porque ahora estamos en temporada y hay un montón de peregrinos que además son muy aficionados sobre todo a hacer Euromillón. Falando de premios, miren a seguinte historia. Un mariñeiro de Porto do Son capturou 3 raias enormes, case pesan 100 kilos xuntas. Trátase a máis do mesmo home que pescou outra bicuda de máis de 50 kilos hai un par de días e da que lles informamos onte. Fun para levantar e hoxe vía 3. Ayer antes de ayer 1 e hoxe 3. Unha máis grande pesa 36 kilos, a outra 30 e a outra 24. Hai 2 machos e unha femia. É unha raia picuda. Como a do lunes, igual. Eu é a primeira vez que escollo. Eu ando ao congrio. Pero hai sitios onde é pedra máis lisa que onde están elas. Estaban en 11 metros, 12 metros de agua. Foi onde escollín. Estes 3 exemplares de raia bicuda xunto a capturada hai un par de días salvan unha semana de pesca de congro regular para Juan José Paulos. As 4 bicudas pesaron 145 kilos. Cadroulle. Eu non ando eles, pero bueno, unha vez que veñen, ben vidos sean.
todos son cartos. Co inverno que tuvemos, hai que sacar cartos onde sea. Non, do congre non foi nada, é un pouco cousa, haberá 80 kilos do congre. Para arreglar o día un pouco, sí, pero non é gran cousa. As máquinas escavadoras da praia do Orzán na Coruña remataron xa o seu traballo. O areal está listo para o verán. Esta que van ver era a imaxe desta mañá. Os equipos eliminaron primeiro a duna artificial de Riazor, que serve para protexer o paseo dos temporais. Despois tocoulle a esta zona da praia. As temperaturas aínda son algo frescas, pero os primeiros bañistas xa se deixaron ver este mércores ao pé do mar. Hai quen se queixa e denuncia os veciños polos peches das súas parcelas, non polos marcos, senón polos materiais que utilizan. Pois ben, hoxe preguntámonos se os arames de espiño ou os muros rematados con cristais se permiten ou non. A resposta resumida é que o detalle da normativa é competencia de cada concello. Desde o alto vese ben a impronta do minifundio na paisaxe galega. Calcúlase que pode haber cousa de 11 millóns de parcelas agrícolas cunha superficie media de 0,25 hectáreas. Intúese entón a importancia dos peches e valados que as delimitan. O tema dos peches, dis, bueno, parece que estamos a falar aí de 4 cousas, non? Poñer 4 pedras, levantar uns arumes e punto, pero que está obviamente ese carácter vertebrador do territorio e é o que acaba dando unha imaxe desta paisaxe non tan característica nosa. Así que non se pode facer de calquera maneira. Hai normas básicas en canto á altura que poden ter muros, valados ou sebes. Nos materiais, a liña vermella e a seguridade. Non poden usarse materiais perigosos, non poden usarse materiais de refugallo, non pode haber vidros rotos, como todos temos visto tamén, non pode haber arumes de espiño, todo eso, todo aquilo que é un risco para as persoas ou para os animais, está prohibido. Así que o arame de espiño que tantos kilómetros tivo e ten aquí está en desuso. Preguntamos a quen deseña explotacións agrarias. Non se suelen instalar, sí que se suelen instalar moito en parcelas de alta montaña. Cada concello é o que di se se pode ou non se pode utilizar. Despois sí que hai normativas e decretos de benestar animal que din non proíben expresamente o utilización de arame de espiño, pero sí que proíben a utilización de materiais de peche que sean punzantes ou cortantes. Se nos temos que atingir realmente ao que di o decreto, habería que retiralos. Agora úsase máis a malla gandeira, pero para que sexa eficaz na protección do gando, terá que ir electrificada. Un máximo de 5 joules e 10.000 voltios para utilizar unha correcta posta a terra e emisión por pulsos. O máximo que se podería pasar sería, sempre que se utilice un pastor homologado con esa máxima potencia, levar un calambrazo ou non existiría ningún risco para a xente, non? E sexa unha instalación fixa ou un pastor móvil, terá que estar sinalizada para advertir de que leva corrente. Os lagares da Estrada abren as súas portas ata o outono para ofrecer unha experiencia única coa mazá como protagonista. Trátase da Ruta da Sidra, que agora amplía a experiencia con paquetes turísticos para explorar a comarca. Iria, contanos. Si, de feito, xa aquí temos un grupo de tour operadores de toda España que están a coñecer esta experiencia de sidroturismo que nos permite camiñar entre as maceiras, coñecer o proceso de elaboración nos lagares artesanais e tamén, por suposto, probar esta bebida que non deixa de gañar mercado. Ademais, agora esta experiencia pódese completar con paquetes nos que se pode, por exemplo, dormir nun pazo ou visitar o curro da Rapa das Vestas. O sidraturismo colle forza na Estrada cunha proposta cada vez máis completa e tentadora. O tema empezouse co tema das maceiras en flor. Ora, o que se quere estender eso todo entre abril e setembro. Formamos parte dunha página Camino da Sidra, cos asturianos e cos vascos, entón iso é o que queremos desenrolar. A Estrada e a comarca do Deza en xeral ten moito potencial nese sentido. Solo se trata de sabelo vender e de creer que o podemos vender. En esas en las que estamos, claro. Dende a floración ata o momento da colleita, 3 elaboradores ecolóxicos abren as portas dos seus lagares para dar a coñecer unha sidra con personalidade propia. A deste lagar, por exemplo, non se escancia. Y estoy conociendo un producto artesanal de calidad, muy fresco y realmente es diferente a las sidras que yo conocía. É o que se chama unha sidra de mesa, unha sidra que non se escancia, que é como un viño, que se toma pois igual que se fose un viño acompañando calquer tipo de comida, que se toma en copa e que se disfruta sin apenas ter agullas.
A visita de hoxe é de operadores turísticos de toda España. A Ruta da Sidra busca ampliar horizontes, creando paquetes para que os visitantes durman, coman e exploren esta comarca rural. A fervenza do Toxa que estiveron onte, o Pazo de Liñares, hoxe a Ruta da Sidra, a tarde irán ao Pazo de Oca, bueno. Non é só visitar a sidería, hai casas de turismo rural, hai restauración, entonces para que a xente veña e desfrute un fin de semana, 2, 3 días. Me encanta toda la zona, las casas rurales en las que estamos son impresionantes y estamos de verdad muy sorprendidos. Queren que a mazá sexa un motor da economía e do turismo deste concello, que decidiu rescatar do abandono un cultivo tradicional cargado de futuro. A tecnoloxía forma xa parte do noso día a día, pero non todas as persoas teñen as mesmas facilidades para adaptarse ao mundo digital. Para reducir esa fenda, un autobús de formación da Xunta percorre diferentes localidades galegas achegando asesoramento sobre novas tecnoloxías. Necesario, cada día máis. Todo o que se sepa é pouco. Utilizo moito o móvil para chamar e para que me chamen. Bueno, como moito o whatsappeo tamén. E despois o resto da tecnoloxía son parvulitos, para min. O que me dá medo do teléfono é pagar co teléfono, por exemplo. Eso non me gusta. Por exemplo, facer compras por internet non me gusta tampouco, porque hai moito roubo. Un medo é unha falta de coñecementos que evidencian a importancia de achegar a tecnoloxía ás persoas maiores. Para reducir esta fenda digital, a Xunta impulsa este autobús de formación por diferentes localidades galegas. O certificado digital dá moitos problemas. A xente non ten claro instalado no móvil, pero dalle problemas cos navegadores para firmar documentos digitais para a Deputación, a Xunta. Se teñen que solicitar calquer cousa, nos veñen e nos din, isto non me funciona, e arreglámoslle. O curso está composto por 4 clases adaptadas ao perfil e ás necesidades das persoas participantes. Se son mulleres ou persoas maiores, temos un tipo de charla ou mini taller, píldora formativa, podes chamarle como queiras. Se son xóvenes, aos xoves les damos formación sobre búsqueda de emprego, formación e evolución nas tecnoloxías. Moitos dos asistentes recoñecen que cada vez dependen máis da tecnoloxía para cuestións cotiás, como pedir citas médicas ou facer trámites bancarios. Tamén tocolle algunha cousa que non conozco, pregunto por internet, leo, infórmome. Non tens que desplazarte, ou se hai xente no banco, o que sea, falas tú na casa a cualquier hora cando che convén. Eso vale moito, forre moito tempo e todo. Unha formación pensada para mudar o medo pola prudencia. Non vou ter medo, se te están chamando toda a vida e xa me intentaron estafar 2 veces, que son uns cabritos. E cando cambio o móvil, volver a programar todo, pasar todo, esas cousas, eso que máis non chego, sempre me queda algo. E que todos, ao igual que Gloria, gocen do mundo digital. Vexo TikTok, vexo Facebook, vexo Instagram, eu teño de todo. En Vilalba, unha pequena empresa familiar leva máis de 30 anos fabricando fariña con materia prima galega. Producen preto de 1000 kilos ao día e, aínda que teñen un bon número de clientes, creen que a remuda xeracional vai ser un gran problema. En Vilalba atópase unha das últimas fábricas familiares de fariña en toda Galicia. Teñen capacidade para fabricar entre 800 e 1000 kilos ao día nun proceso onde todo comeza co mellor trigo do país. Pasámola polas máquinas de limpia, sacamos pallas, todo tipo de impurezas, pedras tamén, todo. O trigo entra limpio aos cilindros. Procedemos a moelo, hai uns rodillos que o aplastan, un rodillo contra outro, e despois vai a un cernidor, a un tamizador. Aí separa o salvado da fariña, e despois, ao final, sale por uns tubos sale o salvado, por outros tubos sale a fariña, e acabado. A pequena fábrica ten xa varias décadas de historia e foi pasando de xeración en xeración. Iso sí, o futuro parece algo incerto. Isto montaron meus pais. Meu pai xa ven doutra fábrica, anteriormente seus pais xa tiñan outra, e a que decideu montaron el máis miña mãe. Daí fomos unindo primeiro miña irmá, despois eu, e é o que é a día de hoxe, unha fábrica de fariñas, de produto de trigo daqui, do país. Non é un tipo de negocio que vai ter relevo xeracional, creo. Polo menos en como están marchando as cousas, en como se está poñendo o mundo, non é un produto que vai haber gran demanda a futuro. A juventud ten outras ideas, ten outras maneiras de actuar, e non é un negocio que creo que chegue a ter un relevo xeracional.
O curioso é tamén a forma de vender. Aquí non imos atopar páxina web nin conta de Instagram. Aquí danse a coñecer a bella usanza. Eso creo que ven todo do produto do boca a boca, de que a xente gusta, comenta, tú vas a un sitio onde o hai, preguntas porque che gustou, dixeron, viñeche, probache, volveuche a gustar, viche que sí era real, que sí funcionaba, comentache outra persona, todo así. E grazas ao boca a boca reciben entre 30 e 40 clientes ao día que escollen a fariña feita en Galicia por traballadores galegos e con materia prima da terra. Marchamos, quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Grazas por estaren aí un día máis e moi boas tardes.